Bravo polos músicos, moitas grazas. Estamos ese merecido aplauso, porque desde logo temos que agradecerle esa actuación voluntaria e absolutamente desinteresada para estar aquí con nosotros. Bueno, bons días, moitas gracias por achegarvos unha mañá de domingo ata aquí, con meu, pero, en calquer caso, moitas grazas por estar aquí para tratar de coñecer un pouco mellor a proposta do BNG de cara ás vindeiras eleccións galegas. E eu creo que é importante que nós tamén, as persoas que máis ou menos, digamos, ou militamos, ou simpatizamos, ou xa somos votantes do BNG, é importante que nós tamén coñezamos as propostas que temos para que así tamén podamos estallarlas, difundilas, contrastalas e comentalas con todo o noso entorno. Por eso creo que estes actos como este seguen a ser importantes, porque é importante que nós coñezamos que é o que queremos facer e que pretendemos e que propomos. Eu introduzo este acto non só por ser o portavoz municipal de Nigrán, que podría ter algún sentido como anfitrión, podríamos decir, por ser aquí, pero insisto, non por eso, sino por ter a honra de integrar a candidatura do BNG ás vindeiras eleccións galegas. Para min, dende logo, é unha honra integrar esta candidatura, e teño a honra, ademais, de compartir esa candidatura con dúas mulleres que nos acompañan hoxe e que nos axudarán a debullar un pouco, o que decía antes, nos axudarán a debullar un pouco máis esa proposta que temos para o país, para Galiza, para as vindeiras eleccións galegas. Pois ben, estas dúas mulleres son Marta da Costa, que é unha compañera de Gondomar, escritora, profesora, membro da Executiva Nacional da CIG Ensino, e que ocupa o número 3 da candidatura. E tamén nos acompaña Monse Prado, unha compañera de Cambados, que é deputada do BNG no Parlamento Galego, que foi deputada toda esta legislatura levando temas de sanidade, de política social, e agora ocupa o número 2 da candidatura do BNG, nosa candidatura galega pola provincia de Pontevedra. Pois ben, eu, pola miña banda, simplemente, antes de deixarvos xa con Marta, quero contarvos que onte mesmo coincidimos os tres nun acto que non tiña precisamente unha razón de ser a verdade. Estivemos en Tomiño, onte, os tres, nunha concentración de apoio ao Xio Benítez. O Xio Benítez é o tenente de alcalde de Tomiño e é tamén o deputado provincial encargado de infraestructuras. E estuvemos ali nunha concentración de apoio a él porque sufriu pintadas e ameazas de morte por atreverse a desmontar o sistema caciquil que tiña montado a Louzán no Parque Provincial de Maquinaria da Deputación. E por atreverse tamén a acabar cos privilexios dos que gozaban algúns dos traballadores do parque. Pois ben, iso para min é unha metáfora do que fai o BNG cando chega ás institucións, que é transformalas, non limitarse a cambiar a xestión. O problema que ten Galicia diante non é única, nin fundamentalmente de xestión. Non se trata apenas de cambiar unhas partidas por outras, de quitar un pouquinho daqui para pôr un pouco máis en algunha política social. Non. Non se trata só disso, non é, desde logo, esa a cuestión fundamental. Trátase de pôr o país a producir. Eso é o que se trata. E trátase, por tanto, de rebelarse contra os atrancos internos e externos que constrinxen a nosa capacidade productiva. Trátase disso, non de quitar a uns para por outros e quitar desta partida para aumentar un pouquinho a tema. Eso son maquillaxes. O que o BNG pretende, o que o BNG fai cando chega as institucións é transformalas.
Iso é realmente o que se necesita. Trátase diso, e para iso necesitamos vos a vos. Moitas gracias. Iso é o que igualmente ben? Sí. Ben, pois, bo día. Estamos aquí nunha campaña importante, porque este 25 de setembro temos a oportunidade de mudar a composición do Parlamento Galego e iniciar un tempo novo. Un tempo novo, por exemplo, para apostar polos servizos públicos como o ensino. E empezo por aquí, porque mañá, xa sabedes, aquí nesta sala hai varias persoas, mañá comeza o curso en primaria e os xoves comeza en secundaria. E vai comezar outro curso sen que os centros conten con todos os recursos que precisan. Por qué? Bueno, pois porque justamente o ensino é un deses servizos públicos que está sufrindo de maneira significativa as políticas do Partido Popular que aposta pola privatización dos servizos públicos. E a iso ainda por riba lle temos que sumar pois a disparatada implantación da LOMCE, que é unha evolución ideolóxica clarísima. É importante que falemos disto, porque o ensino serve-nos de exemplo. O actual sistema educativo emana do artigo 3 e 27 da Constitución Española. Son dous artigos que garanten ou fixan a españolización, a confesionalidade e a privatización. Por que digo isto? Bueno, porque estamos falando dos artigos que din que temos a obriga de coñecer o español, mais non a de coñecer o galego, os que din que ten que haber financiamento público para os centros, o sea, que os centros privados se poderán financiar con fondos públicos, e os que din que os centros escolares teñen a obriga de ofertar religión. Ben? Pois xa temos aquí un exemplo de por que precisamos soberanía e un novo estatus político para Galiza. Porque precisamos unha lei do sistema educativo galego que nos permita derrubar estas cuestións, que nos permita reformular os criterios de concesión de subvencións aos centros privados, que nos permita, pois, eliminar a obrigatoriedade da religión dentro do currículo escolar. Mais cousas aínda, é dicir, unha nova lei educativa galega que nos permita eliminar reválidas, derrogar a LOMCE, que os órganos colexiados como os consellos escolares sexan elegidos de outra maneira e sexan democráticos, ou, por exemplo, mudar a política de bolsas. E aquí teño que fazer unha digresión porque o Valmiñor é un exemplo justamente dunha política de bolsas que non se axusta á realidade. Aquí somos 3 concellos, cunha certa proximidade xeográfica, máis incomunicados, por non dicir así, incomunicados en cuestións de transporte, o cal impide que poidamos rentabilizar as dotacións que teñen os diferentes centros de Baiona, de Nigrán e de Gondomar, porque, de maneira insólita, é máis doado ir a Vigo que intercomunicarse nunha comarca que ten unhas distancias moito menores. Pero iso é por causa da política de bolsas e por causa da política de transporte, que, por certo, foi unha das cuestións nas que o BNG fixo xestións no Parlamento Galego anterior. E claro, agora estamos en campaña, acaba de sacar a tarxeta e a gratuidade de transporte para os menores de 19 anos, pero, bueno, niso, como noutras cousas, había que ver quen fixo a proposta, porque as propostas do Valmiñor témolas moi ben metidas na cabeciña porque as fixemos nós, e ali falábamos precisamente diso. E, bueno, agora, pois, xa vedes, esta é unha práctica que ten habitualmente. Ben, citei unha serie de cuestións, non? Citei unha serie de cuestións, o tema do laicismo, da confesionalidade, o tema das subvencións aos centros privados, concertados, algúns deles do Opus Dei, que foi un dos motivos polos que se cambiou a legislación, e todas esas cuestións, a pesar de que no ensino temos transferidas competencias, dependen do Estado. Entón,
por iso decía, precisamos soberanía, precisamos un novo marco político. E precisamos o delegar nos, no Parlamento Galego, precisamente para loitar por isto. Porque, ademais, somos a única candidatura que vai a loitar por isto. Porque até agora somos a única candidatura que se manifesta para derrubar as normas legais que nos oprimen e que nos impiden desenvolvernos como galegas e como galegos. Bueno, temos o exemplo da Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público, na que eu traballo activamente, que é a máis combativa do Estado. E iso, evidentemente, é porque é unha plataforma galega e porque está integrada por organizacións nacionalistas. Somos os que sacamos a xente á rúa. Pero, ademais, seguindo falando do sistema educativo, para un sistema educativo galego de calidade, tamén precisamos esa capacidade política na que estou falando para dotarnos dun sistema fiscal e dunha facenda propias que nos permitan vitaminar nós que vamos a destinar o 7% do Produto Interior Bruto aos orzamentos do ensino e que os vamos a distribuir en función dos nosos intereses. Nos propoñemos varias cousas neste aspecto no ámbito do ensino, xa sabedes, un servizo público gratuito desde os 18 anos, unha lei galega de educación, como acabo de decir, que se derrogue a 11, poder exercer todas as competencias educativas plenas desde Galiza, prazas públicas, postos escolares suficientes, que eso non nos estamos tendo, por eso tamén aumentan as ratios, que se reducen as ratios, o ensino laico, recuperar a gratuidade dos libros de texto, que foi unha das cuestións, unha das primeiras que radicou o Partido Popular. En fin, e tamén necesitamos mudar a normativa en materia de normalización lingüística e que o ensino poida ser en galego, en calquera materia e en todos os niveis educativos. Porque agora mesmo non é así. Justamente foi a lingua o primeiro que atacou o Partido Popular cando no ano 2009 chegou ao goberno. E non o fai de maneira casual, faino porque justamente a lingua é o noso principal sinal de identidade. Decía Castelao, se somos galegos é por obra e graza do idioma. E, por tanto, atácanos justamente no que é a cerna do noso ser, non? Pois para o BNG a defensa e a reivindicación da lingua galega vai ser unha constante. Vai ser unha constante porque nós queremos reverter as políticas antigalegas do Partido Popular, que excluiu o galego do ensino, da administración, dos xulgados, dos medios de comunicación. Volvemos a ser discriminados por sermos galegofalantes. Segue, ademais, cada vez de unha maneira máis brutal, rompéndose a transmisión interxeracional da lingua entre pais e fillos. En fin, necesitamos un novo camiño que impulse políticas de normalización lingüística reais. De feito, saberedes que justamente adoptar novas medidas de política lingüística que nos permitan manter a nosa lingua viva é unha das 10 medidas que o BNG entende que son urxentes nos 100 primeiros días de un goberno, dese decálogo de medidas que hai que adoptar. Igual que entende que hai que apoiar a cultura e a creatividade, porque a cultura tamén xenera postos de traballo, por certo. Ben, hoxe estamos en Nigrán, estamos no Valdiñor. Só desde aquí xa o sabedes perfectamente, non? Estamos e vivimos nunha comarca que ten unha fortísima presión urbanística. Tan forte que erradicou pois unha das cuestións que un dos sectores productivos principais, como é o agrogandeiro. Mas neste momento, eu creo que se atendemos o que temos entre nós, vemos que está aumentando a actividade hortícola e que, ademais, hai algunhas persoas que fan produción ecolóxica. E asociado con iso, está aumentando moito a demanda dese tipo de produtos. Ben, pois, nos apostamos por iso, no BNG. No BNG nos apostamos por crear unha marca de calidade que ampare e identifique os produtos de horta, que leve adiante gandarías alternativas, o sector da micoloxía, o das froitas do bosque, recuperar as castes tradicionais das froitas. Isto é moi importante porque se estamos perdendo os mercados de proximidade, que aquí temos a oportunidade de levarlos adiante tamén, e vincular todo isto coa oferta turística, porque con todos estes produtos de calidade nos podemos facer unha oferta gastronómica que incentive un determinado turismo, non? En fin, unha rede de actuacións que nos permita desenvolver iso que na CIGA berramos na rúa constantemente, traballo digno na nosa terra. Entón, bueno, nos apostamos por este tipo de cuestións, non? Porque, ao fin e ao cabo,
na miña opinión, vivimos no paraíso. Este lugar é un paraíso, non sei se alguna vez subistes arriba, non sei que está o monolito aquel, o monolito que está no San Antoniño, e vistes o Valmiñor desde o fondo, non? É unha maravilla. O lugar máis famoso do mundo, sen dúbida. O único que precisamos é entendelo. O xoves empezou a campaña. Nos salimos de casa ás 11 da noite. E salimos en 2 coches, porque eu iba para arriba e eu iba para Gondomar. E ao chegar abaixo, chámame por teléfono. Entonces, claro, eu preocupeime, non? Vamos 2 coches seguidos, un día e outro detrás, para que me chama? E dime, estás vendo o monte. Non podo mirar para atrás, pero estás vendo o noso monte. Eu dixen, bueno, xa está. Efectivamente, cando volvín de Vigo, xa me dixo, non, eu fui pegar os cartéis, pero mentre pegaba os cartéis subín a Vigo. Non, que decir, unha cuestión que se nos mete dentro, non? Algúns lo levamos mellor, pero hai outras persoas que non poden dormir. E que, sexa como for, teñen que ir ali a ver que pasa. E foron, non? Bueno, tuvemos sorte. Non facía vento. Os servizos antiincendios actuaron rapidamente e só se queimou unha hectárea, non, Álvaro? Só unha hectárea. Pero puido non ser así, O monte de Peitieiros foi o primeiro que ardeu no ano 2005. E ardeu de punta a punta, na súa totalidade. Por iso digo que vivimos no paraíso, pero temos que defendelo, non? E temos que adoptar outro tipo de políticas de loita contra o lume, e por iso o primeiro que facemos no BNG, nos, Candidatura Galega, recoller as propostas da Organización Galega de Montes en Man Común, que fala de outra política, unha política de prevención, coa reordenación incluso das especies forestais, contando coas comunidades de montes e cos propietarios dos montes para facer fronte á extinción de incendios, ou retomando a profesionalización dos equipos de extinción e que non estean privatizados. Son cuestións básicas que evidentemente nacen do diálogo cos sectores afectados. O que se fixo na Consellería de Medio Rural, que eu creo que podemos decir que foi unha consellería, a de Suárez Canal, bandeira e modelo do que é o traballo do BNG. Bueno, eu vou rematar a miña intervención dicindo que o BNG nos, Candidatura Galega, aspira a ser, será a voz do pobo galego no Parlamento, unha voz, por exemplo, para levar unha demanda de actuación contra a situación límite na que se encontra o emprego na comarca de Vigo. Tamén hai que dicir. Porque, ademais, aquí, nós estamos reivindicando que se actúe con urxencia para revitalizar sectores como a automoción e o naval, que son os sectores máis punteiros na comarca de Vigo, os que tamén dan máis traballo a xente máis nova, e justamente hai que actuar nese sector da xente nova e eliminar o paro que están vivindo e impedir que teñan que emigrar, non? Nos fixemos as propostas, pero xa di o refrán, non hai millor xordo que o que non quere oír. E o Partido Popular tapou as orellas, que oíros non ten. Entón, bueno, a ver, que sempre cabe a posibilidade de que non pase como a proposta, por exemplo, o tema dos celíacos, que cando nos as propoñemos non se atenden, pero logo, en campaña electoral, que a mí me parece indignante que despois de gobernar durante 4 anos se veñan a facer promesas, en campaña electoral recolle as propostas que me fixo o BNG e as mete como propias nas súas promesas. Pero, en calquera caso, o BNG nos propón construir con vos a Galiza que queremos, un país vivo, dinámico, próspero, que xere riqueza, emprego, benestar, que nos garanta futuro e vida digna. Este 25 de setembro, contigo, con vos, podemos iniciar un tempo novo e por iso vos pedimos o voto para o BNG nos, Candidatura Galega. E eu agora vou vos deixar con Montse Prado, esta compañeira, vente para aquí, xa, que é parlamentaria no Parlamento Galego, é a número 2 da candidatura, traballadora e defensora incansável da sanidade pública e que o próximo 26 va a ser parlamentaria de novo, así que vai tomando nota de todos os chollos que temos. Veña. Pois moi bo día a todos e a todas, pedir disculpas porque este acontecera tan tarde, pero tiña pas 12:30, foi aí unha pequena confusión. Tenteremos que acabe antes para que dé tempo a ir tomar un viñiño, non?
Entón, efectivamente, estamos en campaña electoral, temos eleccións o 25 de setembro, 15 días, para elegir o Parlamento galego, os diputados e diputadas que van conformar o Parlamento galego. Eu tamén vos agradezco moi moito que esteades hoxe aquí, porque diante da política entendida como espectáculo, como show, o que nos teñen inicialmente acostumbrados, onde as campañas electorais aguantan todo, aguantan pois, a desfachatez, a mentira de presentar cada día propostas estrella que se votaron insistentemente en contra no Parlamento, pintar, salir todos os días na televisión, pintar a Galiza no País das Maravillas, que nada ten que ver ca realidade que logo cada unha de nós, cando miramos ao noso arredor, falamos cos nosos conocidos, os nosos veciños, os nosos fillos, vemos a situación real que hai, claro, cando vemos describir por parte de Feijóo, do Partido Popular e de outros, unha Galiza irreal, eu digo moitas veces, non? Só se pode mentir con esa tranquilidade, sen vermellarse, que o fai todos os días, non? Que ten moita práctica en trasladar unha imaxe que non existe, unha realidade que non existe, non? Que o grave é que o fagan, e o grave é que para moitas persoas se cole, non? Tamén é certo, acabo de decir Marta, que non hai peor sordo que non quere oír, o peor cego que non quere ver, non? Entón, no general estamos facendo todos os esforzos por falar de cal é a situación de Galiza, cales son as propostas de Galiza, cal é a foto que nos vemos de Galiza e cales creemos que son as solucións que hai que poñer en marcha, as accións que hai que poñer en marcha para cambiar as cousas, non? Entón, unha campaña electoral debe ser un momento para facerse preguntas. Debe ser un momento para facerse preguntas de que é o que hai e que é o que hai que facer e que é oferta as cuestións que deben poñerse en marcha, non? Entón, a primeira pregunta é, cal é a situación de Galiza, non? Unha pregunta así, cal é a situación de Galiza? Cal é a Galiza que temos despois de toda unha vida de dereita, despois dese pequeno lapso, ese goberno de coalición, que parece que a día de hoxe sigue sendo o éxito dos males, despois de 7 anos de volver ao Partido Popular a Xunta de Galiza, con Núñez Feijóo á cabeza, pois cal é esa Galiza que nos deixa, non? Entón, unha Galiza económicamente avanzada e industrializada? A resposta é que non. A resposta é que neste momento, en estes 7 anos, desde o ano 2009, que volveu o Partido Popular, porque estuvo toda a vida, volveu, non hai que chegar a ese momento, a Xunta de Galiza, Galiza desindustrializouse aínda máis. Se xa nos parecía que era pouco, desindustrializouse aínda máis, un 20% menos de emprego industrial. O cal é tremendo, que sabemos que o emprego industrial é o que dá máis valor engadido e que costa máis en construir. Pois 20% menos de emprego industrial, desmantelamento de sectores básicos onde podíamos ser competitivos, como pode ser o agro, como pode ser o mar. E desculparon que xa non hai había algo no sitio que xa gorxa. Senón igual non chegaba ao final. O agro, o mar, o forestal, que podíamos ser perfectamente competitivos. A fuga de coñecemento, a fuga de cerebro, a inmigración masiva de mozos e mozas do noso país. En estes 7 anos, bastantes máis de 100.000 mozos e mozas abandonaron Galiza, co cal é unha auténtica desgraza. Un país que non consigue reter ao mellor para construir o futuro, de logo está condenado a non ter ese futuro. Unha Galiza máis pobre, máis empobrecida, no ámbito laboral, tremendo. Probaron, puseron en marcha unhas reformas laborais iniciadas xa polo Partido Socialista, continuadas e empeoradas polo Partido Popular, o que nos deixa é un mercado laboral de menos traballo, de traballo máis precario, de traballo temporal, bastante máis do 90% dos contratos que se asignan é traballo temporal, un emprego moito máis precario, moitos menos salarios, uns salarios máis baixo, un país máis endevedado, por moito que salga Feijóo e o Partido Popular a decir que controlan o déficit, que son os campeóns de controlar o déficit. En Galiza, no 2008, a débeda era do 6,2% do PIB e hoxe, no 2016, é o 19% do PIB. Vou moi rapidamente dicindo unha serie de datos porque é que hai que desmontar esa falacia de que estamos mellor que o Estado español e que Galiza está mellor cada ano, non?
E o que é máis grave, temos neste momento o 19% de débeda, pero non se endebedou o país pois para mellorar os servicios públicos, a sanidade, o ensino, o benestar. Non se mellorou o país para poñer en marcha sectores productivos e xenerar emprego. Ninguna desa débeda se fixo para mellorar as nosas condicións de vida, senón, pois, entre outras cousas, para pagar aos bancos. Un país deteriorado, convertido nun eucaliptal, onde temos a renovación da prórroga de ENCE, non hai unha política forestal que non sexa o de ter o país cheo de eucaliptos. O que se fixo foi revertir políticas que puxeran en marcha da man do BNG, como era alonxar a floresta das vivendas, como era toda unha serie de medidas que o Partido Popular desfixo, un país máis ambientado e despoboado, con moitísima máis emigración, menos e peores servizos públicos, e, sobre todo, o que é bastante máis grande, que temos un país máis desgaleguizado. Temos menos Galiza e máis España. Moita menos Galiza e máis España, no lingüístico, no cultural, no económico e no político, porque se xa viñamos de todo unha época onde Galiza non era actriz fundamental, sino secundaria, con estes últimos 7 anos do Partido Popular, isto non fixo máis que aumentarse. Esta última legislatura, ni unha sola competencia máis demandou o goberno da Xunta do Partido Popular de Madrid. É dicir, xa as competencias recoñecidas son poucas, pero das que están recoñecidas, ni unha sola demandou en todos estes 7 anos. Iso que significa? E o que significou que temos unha Xunta de Galiza, un goberno que funciona auditados do que acorda Madrid, auditados do que acorda a Unión Europea, como auténticos executores desas políticas letales para o noso país, como delegados do goberno, e non exercen como auténtico goberno de Galiza. Entón, a primeira pregunta é: que Galiza temos? Pois, de logo, unha Galiza que non se corresponde cas nosas potencialidades. Temos unha Galiza que estamos a vivir a vida pobre dun país rico. Eu teño que dicirlo así con toda contundencia. Estamos vivindo a vida pobre de un país rico. Porque Galiza, se nós fóramos un peñasco, como Brexil, ou como, non sei, outros, Gibraltar, ou que non tuveramos potencialidades, que non tuveramos algo, que non tuveramos mar, que non tuveramos saber facer, que non tuveramos oficio nas nosas xentes con saber facer no naval, que non tuveramos unhas xeracións formadas. Podíamos decir e comprarlle ese discurso de que vivimos do que nos mandan de Madrid. Podíamos comprarlle ese discurso de que somos dependentes, de que o que producimos aquí non é suficiente para manternos. Pero que é mentira, e hai que chamar isto por nome, é mentira. Galiza é un país rico con enormes potencialidades. E iso é a primeira cousa que eu hoxe quero decir aquí con todo o énfasis, e que vos pido que nos axudedes a trasladar aí fora. Que Galiza é un país con posibilidades e con potencialidades, e que o que necesita é que nos responsalicemos e que teñamos a coraxe, que os galegos e galegas teñan a coraxe de querer responsabilizarnos e tirar por o noso país. Que non podemos seguir vivindo a vida pobre dun país rico. Por iso, o BNG leva propostas no programa, que son propostas que xa levamos defendido en outras ocasións, e que a pregunta é: calquer país como o noso, con todas estas potencialidades, o primeiro que debemos levar é o tema de convertir esas potencialidades en beneficio para os galegos e para as galegas, para crear emprego digno na nosa terra, para poder vivir e traballar dignamente na nosa terra. Entón, primeira medida, poñer Galiza a producir. Non hai plan de emprego debaixo do brazo que non sexa poñer o agro, poñer o mar, poñer o naval, poñer os nosos montes a producir. É que non hai outro plan de emprego. Temos un plan, é dicir, temos o recurso para facer. Entón, poñer Galiza a producir, aplicar coñecemento a eses sectores productivos, aplicar o coñecemento que temos en esos sectores productivos, a innovación en esos sectores productivos, poñer os nosos recursos primeiro en beneficio noso, unha tarifa eléctrica galega. Pero, como a estas alturas habrá que seguir pedindo algo tan básico? Se nós producimos enerxía e somos excedentarios, como non vai ser posible que esa enerxía revirta en ter unha tarifa máis baixa en Galiza? Como non vai ser posible que esa tarifa, esa enerxía revirta en que as empresas que se instalen en Galiza e que se produzcan aquí en Galiza puedan ter unha tarifa máis baixa? Como non vai ser posible que os galegos e galegas non teñamos que pagar
por levar a enerxía a Madrid e teñamos que pagar o mismo que Madrid cando a temos aquí. Como non vai ser posible? Os vascos conseguiron unha tarifa, unha reducción eléctrica. Por que non vamos poder conseguir o noso? Que necesitamos é ter un parlamento onde estas propostas, hai salir diputados e diputadas que defenden estas propostas de xeito mayoritario e que logo se constituya un goberno disposto a tirar por elas. Convencer de que cosas como estas non é posible facelas. E por que non é posible facelas? Hai que querer, hai que ter vontade de facelas. E o Bloque Nacionalista Galego ten vontade de facelo. Ten vontade de poñerse ao frente e, dende logo, poñer ao país por diante de ningún outro tipo de intereses. Unha banca pública galega. Por que non vai ser posible unha banca pública galega? Onde está escrito que os aforros dos galegos e das galegas non poidan revertir no beneficio dos galegos e das galegas? Onde está escrito que o noso aforro non poida servir para que un goberno teña instrumentos para poder impulsar a economía na dirección que non nos conveña, para poder dar créditos autónomos ás nosas empresas, para as familias? Onde está escrito que eso non sexa posible? Por que Alemania pode seguir tendo banca pública e Galiza non pode seguir tendo banca pública? Como é posible que nos venderan esa milonga de que as caixas, que efectivamente non estaban ben xestionadas, eu non vou defender a xestión das caixas, pero como é posible que se me meteran 8.000 millóns de euros públicos en sanealas, se venderan por 1.000 millóns a Escotet, que en un ano xa ganara máis de 6.000 millóns, e que resulta que aplaudan cas orellas en vez de poñer todo o esforzo en crear unha banca ao servizo do país? É posible facelo? Pois sí, é posible facelo. Hai exemplos por Europa adiante. Igual que foi posible salvar a Bankia e non foi posible salvar as caixas galegas. Por que será? Pois por non ter un goberno, nin ter un país que teña a valentía de reivindicar as cuestións que son de comer. Porque eu tamén estou falta de escoitar que no nacionalismo facemos propostas que non teñen nada que ver cas cousas de comer. Que non só estamos aí no tema identitario e resistencialista. Todo isto que estamos defendendo desde hai anos non ten que ver directamente cas cousas de comer. Ten que ver directamente cas cousas de comer. Tarifa eléctrica, banca pública galega, financiamento propio. Díxeno antes, non podemos seguir creendo esa ladaíña de que dependemos do que nos manden do Estado, de que nos pagamos menos do que logo recibimos porque os outros son solidarios con nós. É mentira. É mentira. En Galiza recaudase máis do que despois o Estado nos manda de volta. Entón, que defendemos o BNG? Que recaudemos nós. Que recaudemos nós. Que decidamos nós cales son os impostos que hai que poñer a que cousas e que recaudemos nós. Que recaudemos nós para logo destinalo ás nosas necesidades. Porque neste momento aquí recaudase máis do que nos manda. Porque solamente o imposto de sociedades, que é o que se pagan as empresas por estar instaladas en Galiza, Madrid mándanos 3.000 millóns de euros menos do que nos correspondería. Que hai empresas que detraen recursos deste país, como pode ser Fenosa, as eléctricas, ou pode ser Ence, que cotiza en Madrid e non computa como dereitos sociales en Galiza. Por que pode computar no País Vasco e aquí non? Será porque ali teñen un poder político propio que está orgulloso do que son economistas. Hai que ter vontade política e hai que ter forza política para facelo. Un concerto económico que recordemos nós, unha facenda propia, unha xencia tributaria propia, unha fiscalidade progresiva, que pague máis que máis ten. Non pode ser que o 70% da fraude fiscal este concentrada nas grandes empresas, nos de arriba, que os traballadores de facenda leven anos demandando que a presión fiscal fundamentalmente se aplique sobre os de arriba, levan anos recibindo como resposta que non, que o 70% da presión fiscal é sobre os de abaixo, sobre os autónomos, sobre os traballadores, en vez de facer presión fiscal sobre realmente onde está a fraude fiscal. Eu, estes días víamos, no medio de comunicación, empezar pola televisión e as grandes públicas de Galiza, encantados, abrindo os titulares con que Amancio Ortega era o home máis rico do mundo. E a mí, a verdade, que se me abren as carnes, porque, además de levar sanidade,
levaba a responsabilidade de emprego, en non poucas ocasións tuve que escoitar de parte de membros do goberno galego, de conselleiros da anterior conselleira de emprego e deste tamén, pois poñer como modelo o emprendemento, o que significa Amancio Ortega, non? Esa empresa que cada ano gana máis a base de ter esclavizadas a miles de persoas fora, pero tamén en Galiza, a ter destruído o sector industrial de Galiza, a que paga 1% cando paga, mentras a maioría pagamos o 14, 19, ou non sei que máis focal, é posible facer unha fiscalidade progresiva, demandada na parte que nos toca e exixir no Estado unha fiscalidade progresiva que pague máis que máis ten. É posible. O que hai que querer, o que hai que ir aos parlamentos e aos gobernos a defender a quen te votou e non ser un mero instrumento ao servizo do poder económico. E o Partido Popular e outros son instrumentos ao servizo do poder económico, porque ca crise como excusa se nos recortou servizos públicos, se nos deterioraron servizos públicos, se nos baixaron salarios, se nos convenceron de que había que aceptar uns salarios de miseria porque, senón, non había nada que facer. A excusa da crise se nos dixo que os máis de 50 e pico mil millóns de euros que se lle meteu á banca para rescatarla, porque senón caía o mundo mundial, que iban a devolverla porque solamente era un préstamo de cartos públicos para empresas privadas. E 5 anos despois de aquelo, cantos cartos deses 50 e pico mil millóns devolveu a banca? Apenas un 5%, verdad? E cando calquera de nós non lle paga a banca porque o despediron a hipoteca, canto tardan en quitarnos a casa? Nada. E resulta que a banca debe miles de millóns de euros e non se fixo ni unha sola lei obligante a devolverla. É posible recaudar de outro xeito, é posible recaudar máis, pero recaudar en quen ten os cartos. É posible facer leis, así como se aproba unha lei para cambiar a Constitución da noite para a mañá, que se poñen de acordo co PP e PSOE, en que o primeiro é pagarle aos bancos, sí, tamén se poden facer leis para reformas laborais que nos quitan os dereitos, se poden facer leis para a lei Mordaza, para quitarnos dereitos de liberdades, se poden facer todo tipo de leis para meternos en cintura, tamén se podían facer para que os bancos pagaran o que lle corresponden e para cambiar as tornas. O que hai que ter é vontade política para facelo, presentarse diante do povo pedíndolle o apoio para ir ao Parlamento a cambiar as cousas, darlle volta e logo constituir gobernos en outra dirección. Pero, efectivamente, hai que ter vontade política. Marco Galego de Relacións Laborais, que nos decidamos aquí cales son as relacións laborais, plan retorno, garantías sociais, é dicir, temos propostas normales para unha organización que se presenta para representar ao povo galego, para pedir o seu apoio para cambiar efectivamente esas cuestións que teñen que ver cas cousas de comer, que teñen que ver con nosos salarios, que teñen que ver con nosos dereitos, que teñen que ver con noso medio, que teñen que ver con como podemos realmente poñer o noso país a producir que esa ladaíña de que Galiza é pobre, non, Galiza é un país empobrecido. Isto de algunhas cousas que propoñemos nós, tamén as propoñen outras organizacións políticas, non? Así, no teórico, temas sociais, defensa da sanidade, mas o BNG presenta estas eleccións con estas propostas que vos acabo de decir, con dous objetivos claros. O primeiro, derrotar o Partido Popular. Derrotar o Partido Popular porque é o máximo responsable de cal é a situación do noso país, non? E que está máis que verificado que as políticas que leva a cabo son nefastas para Galiza. Ben é dito que eles son alumnos aventaxados, aplicadores, consentidores e executores das políticas que deciden outros, pero son aplicadores pois moi concienzudos, non? Pero tamén decimos que con derrotar o Partido Popular non chega. Que con derrotar o Partido Popular non chega. Hai que cambiar e derrotar o Partido Popular, pero hai que ir ao Parlamento galego e ao Goberno galego a facer auténticas políticas transformadoras. E auténticas políticas transformadoras na dirección das que estamos falando. Que crean no país e que poñan a Galiza por diante. Que poñan a Galiza por diante e que as fagamos desde nós e para nós. E o que vimos a plantexarnos en esta campaña electoral, pois, non é ni máis ni menos que o que ven plantexando o nacionalismo por desde hai moitos anos. Este ano
2016, cumplese 100 anos das Irmandades da Fala. Eu, desde logo, estou convencida que as Irmandades da Fala, aqueles homes e mulleres, máis homes que mulleres, pero tamén había mulleres, en que casi nunca salen na foto, pois, cando viron os derroteros por onde iba o país, e viron que tamén en aquel momento había un afán centralizador por parte de Madrid, e decidiron que tiñamos que ter estruturas propias, que había que organizarse para defender o país. Desde logo, estou convencida que non se equivocaron. Que non se equivocaron, que fixeron a lectura correcta. Igual que non se equivocou Castelao, nin Bóveda, cando vertebraron o Partido Galeguista, cando viron que era necesario ter instrumentos, ter un pobo organizado e ter unha organización política propia. Non se equivocaron. O Castelao morreu no exilio por defender ter ese dereito a que Galiza tuvera dereitos políticos derivados da nosa condición de nación. Bóveda pagou ca súa vida, pero non se equivocaban en cales eran os instrumentos necesarios para poñer o país en outra dirección. Bóveda foi un dos primeiros que falou dunha banca pública galega, que fundou a Caixa de Aforros, e que xa naquele momento eran conscientes de que en ese marco do Estado español de eles deciden e logo nos deixan a nosas frangullas para que tiremos no día a día, que non valía. Igual que non se equivocaron na transición os compañeiros, os homes e mulleres, que diante daquela mensaxe, aquel tsunami do Partido Socialista, que iba a ser a solución para os problemas da clase traballadora, que iba a ser a solución para os dereitos, que iba a ser a solución para mellorar a calidade de vida do país, todos vimos o que foi a reconversión naval, menos dereitos, tamén menos Galiza, pero houve homes e mulleres que fixeron a lectura correcta, agarraronse á silla, non se deixaron levar por aquel tsunami e seguiron construindo nacionalismo galego como instrumento político que foi o BNG, nacionalismo galego sindical como é a CIGA, nacionalismo galego no ámbito ecologista, nacionalismo galego no ámbito cultural, e por moito que intenten non recoñecérnoslo, Galiza non sería a mesma sin ese esforzo impresionante do nacionalismo construído e organizando o país desde a rúa e desde as institucións. Non sería o mismo, estaríamos aínda peor. Entón, eu estou convencida de que non se equivocaron as Irmandades, non se equivocou o Partido Galeguista, non se equivocou Castelao nin Bóveda, non se equivocaron na transición os que construíron o Bloque Nacionalista Galego, e nós tampouco podemos confundirnos e tampouco podemos equivocarnos. Nesta legislatura que rematou, no Parlamento Galego hubo moito máis España e menos Galiza. Algúnas persoas, a estas alturas, pois xa non creo que ben intencionadas, decidiron que Galiza xa non se podía valer por si mesma e que as organizacións políticas españolas había que darle forza no Parlamento Galego. Entraron as forzas políticas españolas no Parlamento Galego. Sirveu para fortalar as posicións do país. Hai máis Galiza neste momento, hai máis conciencia nacional, hai máis Galiza na rúa, conscientes como eu tamén estou convencida de que se o día 25 non hai moitos diputados e diputadas do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Galego, non vai haber máis Galiza, vai haber máis España. Vai haber máis España en xeral e na provincia de Pontevedra en particular. Porque a única organización política que leva homes e mulleres nacionalistas do 1 ao 25 nas listas é o Bloque Nacionalista Galego. Outras organizacións que se presentan diante dos galegos e das galegas e da provincia de Pontevedra pedindo voto para derrotar o Partido Popular, tamén nos, insisto, é a nosa prioridade, e o BNG nunca se equivocou, decía antes, que agora quero rematar o tema, o BNG nunca se equivocou. O BNG, cantos votos deron para sacar o Partido Popular, votou. E sacou o Partido Popular das institucións, incluso sabendo que moitos deses votos e desa posición non iba a ser boa para o Bloque Nacionalista Galego, pero sacamos o Partido Popular de Llano.
números o 20 de decembro, eran dos números o 26 de xuño, en decembro non o fixeron. E agora parece que tampouco van a facer. Co cal, non é certo que a prioridade é esa derrotar ao Partido Popular e as súas políticas. Porque na situación tremenda que está o Estado español, como non foi posible poñerse de acordo e dicir, constituímos un goberno, inda que só sexa por un ano e medio e 2 anos, e facemos o urxente. Constituímos un goberno e derrogamos a reforma laboral, restituímos os dereitos á clase traballadora, eliminamos a lei Mordaza, sacámoslle a prórroga a ENCE, solucionamos os problemas de migrantes retornados. Dicir, todas estas cousas, por que non foi posible facelo? Se era tan urxente, no Menega dicimos que é urxente, e os números daban. Porque verificouse que o urxente non é iso. O urxente é asaltar o poder se algúns son os protagonistas. Pero se non somos os protagonistas, ese traballo de base, de ano tras ano, de estar na rúa, de estar no centro de traballo, de estar nas institucións, de estar nos concellos, defendendo e construindo, parece que non vai con eles. Por iso eu quero rematar hoxe pedíndovos o apoio para o BNG. Porque vimos de lonxe e queremos que este país vaya para lonxe de man do nacionalismo deste país. Porque temos demostrado que sabemos cales son as prioridades. E porque levamos propostas non para cambiar de goberno, sino para ir realmente ao fondo das cuestións. E o fondo das cuestións é outro marco normativo. Porque xestionar mellor é fundamental, é imprescindible, pero non chega con xestionar mellor. Porque se non cambiamos o marco, se non temos outro tipo de recursos, se non cambiamos o marco legislativo, se non facemos que Galiza teña máis peso e sexa protagonista e non espectadora, non imos a conseguir realmente facer o que este país necesita, que é poñer os nosos recursos ao servizo do país, poñer Galiza a producir e que Galiza sexa dona de seu. Temos que votar, e quedan 15 días, e eu pido que vos convirtades en axentes activos do Bloque Nacionalista Galego, de nós, Candidatura Galega, en salir aí fora e decirlle aos vosos veciños e veciñas, os que traballan con vos, os que xogades a pachanguita, que os que tomades o café, que este país necesita autoestima, que este país necesita responsabilizarse e que o Bloque Nacionalista Galego está disposto a ir ao Parlamento Galego e ao Goberno Galego a poñerse ao frente para que Galiza, insisto, deixe de vivir a vida pobre dun país rico e para que Galiza sexa protagonista, sexa actriz principal e non sexa actriz secundaria. Moitas gracias. Porque se queredes facer alguna pregunta, por suposto, aquí está tamén para responder na medida do posible lo que podamos a facer respecto. Se alguén quere facer unha pregunta, ou puntualizar, ou facer cualquier matiz, ou que querades, ou cualquier intervención, paso do seu mismo o micro. E se non pensamos que os... Se non lo despedimos os compañeros músicos. Pero alguén quere dar unha proposta? Valen ahora o que queren para sí. ¿No? Pues entonces vamos a despedirnos con una tenga de estos compañeros tan amables. ¿Es esto sí? Sí, aquí hay una cuestión. Teño que dicir a Marta que antes non estaba a comentar unha cousa é actuar de voto propio, non? En outro tipo de reunións. E esta, non sei se te estás a estrenar, pero que se este moi ben, Marta. Que se este moi claro. Dos preguntas. Unha é, podese dicir, que relativamente estratégica, non? Ou hai, unha empresa que utilizou un eslogan que para min é moi válido e que, bueno, fora de campaña o poñen en campaña que aparece, que sintámonos como galegos. Despois é unha... A mí me gustaría que incluírades unha cousa que pode ser comprometida, pero creo que é xusta e para min de obrigado cumprimento da parte da BNG e de exercicio de responsabilidade da sociedade galega. E é, realmente vos sentides orgullosos de ser galegos? Ou que problema hai para poder presumir de ser galego?
Porque o problema que temos é o das urnas, a veces que o día seguinte todo o mundo di que eu non votei, os votos están, para quen quera. A min me parece unha pérdida de tempo que fagamos moito fincapé en outras organizacións, pero me parece importante que sexamos valentes. E o povo galego hai moitos anos que ten unha crise de identidade impresionante e que deberíamos, dun xeito ou doutro, artellalo incluso e adoptalo nos propios mítins que se dan. Porque o problema está en nós, non ven de fora, de verdade. Eu vos lo digo, de fora venen moitas presións, pero de dentro a conciencia de país e de ser nós, eu creo que hai que traballar a moita máis. E en Mercadona, por exemplo, es un éxito. A ver, moi breve, porque será. A ver, todos temos a capacidade de informarnos, de ler, de conformar o noso construto, non, a respecto de cal é a situación. Pero, a ver, igual que as mulleres, o conxunto das mulleres, pois non temos a culpa dunha sociedade patriarcal que todos os días, porque nos meten pola cabeza, non? A tele, a radio, o que lemos, as series, a televisión, o demais alá, hai un construto social. Os traballadores non son tampouco responsables pois, de... A ver, que é o que me entendes? Todos podemos, diante de situacións, o que temos é que revelarnos. Pero o que temos é que, fundamentalmente, os que realmente somos máis conscientes de cal é a situación, de que ese complexo de inferioridade, esa falta de autoestima, é moi traballada durante moito tempo e con moitos medios. E con moitos medios, porque un pobo galego, un pobo con autoestima, que sabe que non se plega os intereses dos que queren povos sumisos para efectivizar as súas políticas bueno, pois que aceptes condicións que non terías que aceptar. Pero eu rebélome contra creer que como pobo pois somos os responsables. Temos que, bueno, facer un traballo pois de misioneros, non? por así decirlo, e non limitarnos a, pois aquí estamos, pois un grupo de homens e de mulleres, que se o vemos dese xeito, que temos que ser sempre activos en convencer a máis, non? En convencer a máis e en mellorar esa autoestima. É certo, vivamos como galegos, pero vivir como galegos non é comer empanada, é carne ao caldeiro, é tocar a gaita. Vivir como galegos é ter dignidade, ter autoestima, é fundamentalmente creer en que sí se pode, non? En que sí somos capaces, con recursos que temos, de ter un país diferente. Ben, entonces, nos aquí temos claro, convenzamos a moitos e a moitas, non? Fagámoslo ver. Castelao dixo cousas, inda que moitos queren apropiar de Castelao, dixo moitas cousas, non? O daquelo de que non verá de fora nin remedio, nin esperanza, que a Galiza que ela pode salvar é ela mesma con unha organización política propia, e dixo tamén aquilo de que nós temos fe no noso povo, moi logo, o noso povo, pois terá fe en nós, traballémolo, espallémolo con toda o peito aberto, non? Porque a ilusión e o convencimento transmítese. Non podemos, que nós temos tamén a obriga de sair de fora e dicirle ao povo galego que, bueno, pues, que non se decaia, non? Que sí, que somos capaces. Ben, eu comprendo que aquí estamos todos convencidos e que non teñas que insistir neso, pero por aí, se hai algún público de fora, eu creo que sí que hai que insistir, por exemplo, na diferencia coas mareas, que é un conglomerado. E sobre todo, nos de comisións obreiras e moita xente que está aí do PC, porque están loitando en contra do galego nos centros onde están. Sei que hai xente tamén boa e que defende o galego dentro dese sindicato, pero eu teño experiencia na facultade. Son perversos. As clases falan en contra do galego e da lingua galega. E agora acabo de enterar que aquí, neste colexio de Vilameán, tamén fa o mesmo, e que se está desgalegizando dunha maneira tremenda. Entón, aí, independentemente dos pactos que despois fagades, porque hai que achantar e hai que tragar sapos, como pasa sempre, pero cando hai xa un público
que pode ser votante desas mareas, que eu, si hai xente aí moi boa, que o mellor tamén é digna de ser votada, non digo que non, pero insistir niso, sobre todo en Pontevedra. En Pontevedra hai unha panda de xente que lle importa o galego nada. Entón, aí hai que reivindicar a xente do bloque, que ten experiencia, que sabe o que quere facer país. E creo que a mellor alguén deses que non están agora no bloque, bueno, pues que están nestes por outras circunstancias, que tamén hai que pensar unha vez que marchemos, por que non atraemos a xente, que problema temos nós, pois pode cambiar o voto, pode cambiar o voto, porque sería terrible que saíse para o Parlamento Galego xente que están aí nos primeiros postos. Entón, insistir en iso, que son, podemos ser estupendos socialmente, que tal, pero que están machacando o país lingüística e culturalmente. Nada máis. Eu tamén me acordo só unha matización. Eu non entro como as persoas boas, como persoas, incluso na dereita, como persoas. Eu a análise que fago é a que proxectos políticos contribúen a fortalar. Eu como persoas, pois non, hai xente que non tiene nada que decir na súa vida, aparte, bueno, de que logo hai comportamentos dese tipo. Pero que a cuestión é a que proxectos políticos contribúes a fortalar. E se resulta que na provincia de Pontevedra, para, a primeira persoa que se declara que é nacionalista, que está no movimento nacionalista, vai de número 8, e as outras 7 persoas, os 7 primeiros, pois pertenecen a organizacións de obediencia española, de construto español e demais, é evidente cal vai ser a prioridade. Entón, eu non digo se son boas ou malas persoas, que iso non é o obxecto de debate, é a que proxectos políticos responden e se iso é bo ou malo para Galiza. Eu digo que non vai ser bo. Non foi no pasado, non se galeguizou o PSOE e non se vai galeguizar a ese espazo socialdemócrata español, non se vai galeguizar. Vai significar menos Galiza e máis España. Así de claro. Así de claro. Entón, efectivamente, eu digo que o fagamos, é que non é o tema de si salimos 2, 3 ou 4 diputados do BNG, non, estamos falando de prioridades para o país e de que políticas se van defender no Parlamento Galego, ou que goberno, ou que cousas se poden poñer en marcha. Se hai un peso ou hai outro. Iso é o que temos que intentar convencer ao máximo de persoas estes 15 días que quedan, non? Porque parece que estamos en ese momento da política como espectáculo que, bueno, onde imos tomar unha caña? Pois isto me cae simpático. Non, é moito que está en xogo. É moito que está en xogo e parece que hai moitas persoas e moitas que parece que bueno, non está disposto a dar ninguna das batallas e con un me gustame e demais, pois imos de iguais, non? O país non está para ir de iguais. Eu teño que dicirnos aí claro, o país non está para ir de iguais. Está para arrimar o ombro, para traballar moito, non? Entonces, bueno, estou acaparando o perdón. No, pero a ver, quero decir, só por complementar ese tipo de cosas que temos moi en contra, porque eu, por exemplo, na miña intervención, pues, precisamente, pretendía trasladar esos argumentos, ¿no? Porque ao final, nun ámbito como o do ensino, que aquí varias persoas que son profes, estamos na situación que estamos grazas a todas esas organizacións políticas que hoxe se nos presentan con traxes diferentes, pero que son os mismos de sempre, e que pactaron unha transición, unha constitución que se nos impón, pero a vida arriba, pues eso, dicen, no, que a Constitución non se pode cambiar, oiga, vamos a ver, queremos cambiar o que haya que cambiar para ter o país que nos queremos ter. Entonces, bueno, o tema da lingua é un tema, pero o tema dos concertos tamén é así. É dicir, quen ten posición clara respecto disso? Nós. Quen ten posición clara respecto do tema da religión? Nós. Somos nós os que temos esas posicións claras, non? Todos exemplos concretos sempre. O tema da OTAN, claro, bueno, pero que podíamos seguir. É dicir, temos moitísimos exemplos. E ao final, que ter as posicións claras somos nós. E creo que acabas de decirlo agora. Tan claras que ás veces as defendemos até as últimas consecuencias. Aínda que nos custe o que nos custe. Perder un goberno, perder unhas eleccións, ou ter que sufrir ameazas, como este compañeiro de Torino, non? Porque é unha cuestión de convencemento, de principios e de prioridades. Entón, claro, eu quero recuncar o que acaba de decir a Monse. Non é indiferente os números que saen. Porque en función dos apoios que teñamos, evidentemente as cousas irán nunha dirección ou irán noutra. E a xente ten que pensar niso, que
efectivamente, non se trata só de meter un papel. Cando metes o papel, faz moitas cousas máis. E cando non o metes, tamén estás metendo algo. Vamos a acabar contigo, Xuliana. No, contigo non, que pregunto. Vamos a acabar con a pregunta. Bueno, eu estou aquí porque prometí a Marta que iba a estar. Entón, pois, me escoitaba. Bueno, leo unha sorpresa moi positiva, porque ademais de Marta, escoitei aquí a xente bueno, que di moitísimas das cousas que eu penso. Bueno, veño pensando desde hai 40 ou 50 anos. Con todo, quería aproveitar porque a prensa di que o Bloque vai sacar 2 en toda a Galicia. Supoño que vai sacar máis. Pero isto faime pensar en que hai na historia do Bloque unha tendencia a quedar máis pechado dentro de sí. E entón eu quería facer pensar a todos os que estamos aquí que hai que facer para abrirse. E eu penso que hoxe os medios de comunicación, ademais de haber os móviles, porque vi que moita xente hasta usaba os móviles mentre estaba falando, ademais dos móviles, hai medios de comunicación tradicionais. E medios de comunicación que pois hoxe teñen o poder, somos número 1 na escola de todo o mundo, os rapaces de 15 anos son os que mellor len, saben as matemáticas mellor, e eles tiñen o sueco como a lingua A, como nós temos o castelán, como a lingua de prestixio. En tempo de Rosalía apareceu o primeiro novelista que fixo unha novela en finés. Hasta o pobre home non pudo vela impresa, porque os seus amigos dicían que era unha... Bueno, ele chamábase Kiri e acaba de ser traducido ao galego co título de Sete Irmáns. Pois ben, a práctica que levaron outros países, nós temos tamén que aprender. Cantos estades suscritos a Tempo Exterior? Estou seguro que moitos non sabedes que é iso. E eu, falando con esta mocina que está aquí, que me extrañou, Isabela, que está estudiando políticas na Universidade de Santiago, falei de Tempo Exterior, unha revista que naceu aquí no Valmiñón, naceu no IGADI, Instituto Galego de Documentación e Análisis Internacional. É unha revista que sale cada 6 meses e fala do mundo inteiro, porque Galicia está dentro do mundo inteiro. E aí sabemos que pasa na China, que pasa en Brasil, que pasa en moitos sitios, en galego. Expertos de todo o mundo escriben en galego nesta revista. Eu non sei cando estades suscritos a Tempos Novos. É unha revista que sale cada mes e o precio a mitad dunha entrada en Balaídos no peor dos sitios. Que comparación. En cada mes hai un número. E aí escriben xente que o mellor non estou de acordo con ele, con algún, con outro, pero hai xente que se recorda. Por un artigo, por un chiste, non se pode desprestixiar un periódico que fala na nosa lingua. Cantos vimos enterrar nestes últimos 4 anos periódicos nosos? Cantos? Como é posible que vayamos varias veces ao ano a unha manifestación onde hai 20.000, onde hai 50.000? En Tempos Novos non chega a 1.000 suscriptores. 50 euros todo un ano. Quen ten a culpa de que esteamos pechados? Cando alguén que non milita en ningún partido descubre cal é a solución do cancro, imos a non usar esa medicina, porque non é do meu partido. Perdonad os exemplos infantiles que poño, pero é que explican moi ben o que pensamos. E eu, pois, gustaríame poder seguir votando ao Bloque,
Voteino case sempre menos unha vez. Nas municipales. Ben, entón, esta intervención que eu non pensaba, solamente viña a escoitar, pero é que, de verdade, termino con algo que pode ferir sensibilidades. Non sería posible que Galicia tivera un nivel económico como ten Finlandia? Eu estou convencido dunha cousa, estudiei-na, porque tuve por rollo, tuve que estudiar problemas de ortografía, problemas lingüísticos, foi a miña especialidade, a miña tesis doctoral e así. Un país non logra un alto nivel económico se non ten normalidade lingüística. Que aquí teñamos máis cartos para comer todos os días solamente se pode conseguir si nós somos perfectamente bilingües, trilingües ou pentalingües. Pero primeiro o galego. Un país que ten como primeira lingua a de súa nai, ese país tira para arriba. Por qué? Porque os que temos na cabeza a lingua moi asentada, a lingua materna, non duvidamos, non temos medo, tiramos para diante, somos creativos, temos ingenio. A lingua é un mecanismo de ingenio mellor que pode ter o ser humano. E se a temos ferida, a lingua materna, nunca levantamos cabeza. Temos que ser os últimos económicamente de toda España, ou de toda Europa. E entón, perdonade, dicía que iba a mellor a ferir algún sentimento. Creo que Galicia pode chegar a ser un país normalmente, económicamente, a nivel europeo, sin existir a xente que diga Galiza. Penso que aquí hai un instrumento que pode ser bo, pode ser malo, non se está usando ben. Cando Galicia ten un nivel alto, podemos chamar que noroeste, podemos chamar que nos dé a gana, pero xa comemos todos ben, estamos chulos, temos orgullo. Pero agora, ao principio, non podemos fragmentar por unha palabra a todo un país. Perdonade o entusiasmo. Eu digo Galiza, e logo unha camiseta que pon Galicia. Non sei se é unha metáfora, pero bueno, pode valer. Ben, pois entonces vamos de agradecer aos compañeros músicos que nos poñan a despedida a este ano. Gracias a todos por estar aquí.